Roliños de filloa con crema de café. Hoxe vamos de postre. Estamos doces hoxe, sí. Bueno, a ver, por onde comenzamos? Pola filloa doce, non? Está a filloa salgada e a doce. Era que facía mai. Na casiña sempre facía as doces con anís. Neste caso non leva anís, leva simplemente leite, azúcar, tes ovos, manteiga para a tixola. Eso xa como verades, vosotros, porque se tedes o toduciño aí xa espichado no garfo, aproveitadeo, non collades a manteiga. Fariña, que imos a peneirala, Teño, onde teño? Aquí teño peneirador. Ben, por outro lado, imos facer un recheo. A fixoa é que é tan galega e despois, na parte doce, é tan polivalente, podemos encher de tantas cousas, de nata, de froitas, podemos mesturar de yogur mezclada con froita, de cítrico. Bueno, hoxe vamos a meterlle un rollo cítrico. Mirade, isto vai despois. Ahora vamos pola crema. Faltanos o café, que hai que pedirlo o gran Rafa Durán, non? Pero para facer a crema de café precisamos 2 xemas de ovo, azúcar, fariña e este vasiño de leite, máis un vasiño de café, vale? Nada máis. E despois, resulta que Marta, a do bar Perla de Vilagarcía, eu sondarei ali todos os días, querenme con locura, eu a elas e a todos. Cada vez que vou e tal, me dice, oye, proba isto, non sei que, bueno, anda tola con estas laranxas chinesas, chámalle kumquat, ou algo así, non sei como se pronuncia, algo de kumquat, non sei se son os japos que fan tan violento, kumquat, laranxas chinesas, papanse así, sen pelar nin nada, son super simpáticas. E despois, claro, pensamos no amargor, non? Que deixa a pel da laranxa. Pero non, unha vez que sigues masticando, entra a parte doce de dentro e queda o padal con un sabor neutro a laranxa, pero super agradable. E contábame que parece que son pipas, non? Que hai un árbol por ali, dun veciño, non sei que, lla regala. Eu aproveitei a traer unha presa delas e dixo, tens que probar isto. E, por suposto, o meu equipo lle traigo tamén a probar. Así que imos a mesturalas, imos cortalas pola metade, e imos a mesturalas con un pouquiño de azúcar e medio zume de limón. Todo eso mesturamos e deixamos macerar así un pouquiño, vale? Precisamos o café, que é o ingrediente que vai mandar a galaxia a estas filloas, vale? E temos que chamar o gran Rafa Durán. Rafiña, amigo, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído no tostadoiro, chef. Se o chef quere café, eu voulle levar o mellor café, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre disposto para servir ao cociñeiro. Graciñas. Por certo, sabes por que primeiro se sacude o azucre e despois se abre? Porque se primeiro abres e despois sacudes, sale che por fora. Unha escoba... Caiga un aguacero de yuca y té, del cielo una harina de queso blanco y al sur una montaña de berro y miel. Oh, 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 ojalá que llueva café. Presento vos a Luís, responsable de Cafés Aruba na Coruña. Grazas por recibirnos, Luís. Benvido, Rafa. Graciñas. Que arume, que cheiriño máis rico nada máis entrar aquí. Luís, que maravilla, Sí, é un sentimento especial, é como amor, cara. É como amor, sí, señor. Así que creo que vin o sitio adecuado. O chef pediume que lle levara café. Entón, eu veño onde está o café bo. Que temos aquí diante? Como é o proceso do café? Este ven de Brasil, non? Por exemplo. Este ven de Brasil, sí. E depois tes de Etiopía, non? Etiopía, sí. E que máis sitios veñen estes cafés? Viene Nicaragua, viene Colombia, incluso en algún momento de Cuba. Entón, unha vez chega o café aquí nestes sacos, onde vai? Pues este café va directamente al aspirador, ¿Sí? Que o leva hasta lo que es el bombo superior. Ese depósito. En donde desarrolla 180 grados, en este caso, como es Brasil. E pasa a enfriar. A enfriar durante 5 minutiños tamén. Minuto máis, minuto menos. E xa estaría para empaquetar. Estaría para empaquetar. Tamén é certo que hacemos unha combinación con outros orígenes que, así como el de Etiopía con el Nicaragua, es unha combinación que facemos nós para unha taza perfecta, que é a que vamos a levar
a Xoan. Luís, un poeta cafeteiro, Xoanqui, poeta tamén da cociña, vale, che? Vale, Home, perfectamente. claro, xa sabía eu que sí, que estamos pois no sitio adecuado como a sempre. Graciñas, Luís. E Gracias, Rafa. aí che mandamos o café, aínda que pese. Disfruta del. Aí, veña, graciñas, compañeiros. Buah. Isto é unha maravilla. Moi rico. Sí, señor. Oh, xo teño aquí, xo teño medio morno, que como ten que estar. Eu non sei, cada un que faja o que queira. Ahora, xa sei que moído, pero moer o café na casa cambia o conto. Cambia moito o conto. Aí o deixo. Cada un é dicir así en gran. Ideal. Bueno, poñémonos primeiro cas filloas, porque temos que deixala repousar. Durante media hora, 20 minutos, está ben que repousen un pouco, sí. Entón, un cunco. Outro xa non o gardo, porque vai en falta para a crema. Prato para o lixo, ou cunco para o lixo, este vale. Moi ben. Comezamos cos oviños. E braga. Veña, para dentro. Aquí os tres. Despois, na crema, é cando somente precisamos a xema. Pero aquí os tres. Vamos quitando cousiñas do medio. Pois sí, en este caso, 12. Pero, de verdad, as salgadas, mira que quitan, Mira que quitan chollo. Na miña casa, por exemplo, cada 2 por 3, porque despois podes encher do que che dé a gana. E as salgadas, cando facemos tamén salgadas, con caldo e demais, a esas sí que tamén podemos incorporarlle algo doce, De feito, bueno, moitas veces na casa vai con mel as filloas salgadas. Moi ben, batemos o azucre a poucos. Alá vai foi media cunca. Ben, que quede ben disolto, Xo vemos. Todo va dentro. E sí, mamá sempre os facía con anís. Estaban impresionantes. Pasaba a tarde inteira aí facendo. Porque ela, igual que aquí non teñemos filloeiras, nosotros, ela poñía 2 ou 3 tixolas ao lume e aí iban toda a tarde aí facendo nelas. No entroido non faltaban, Pero moitas veces despois, o mellor noutra época do ano tamén. As doces. E despois, pois o que teñas na casa, se tiñamos un pouco de chocolate para fundir, eso xa era ideal, non? Que ollara o baño María, con un pouquiño de leite fundíase o chocolate, e despois con unha culler, así, envolvías, e xa tiñas aí unha filloa doce impresionante, con mel, exactamente igual, con mel e limón, coidado, con anís, cunha rama de vainilla, por exemplo, con canela, tamén están moi bons. Aí estamos tirando polo doce. Por as filloas doces. Ben, leite. Vale. E quieto. A fariña. É importante, peneirala. Moi importante. Vamos ir a poucos, que senón atasca. Vale. Sí que é bon deixar repousar, esta mistura. Queda de outro xeito. Comeza a ligar e despois é moito máis doado na tixola. Os que nunca somos a cebecheres a facelas e tal, non vos desanimedes, faced os pasos, porque de verdade que cousa de que non fai falta, non ten ningún xeito. Sí que é certo que as primeiras van romper, casi seguro, sempre pasa a tixola ata que a tempere, despois tamén o preparado tamén ten que temperar un pouquiño, entón, se vos rompe a primeira e a segunda, pois non pasa nada, seguido intentando. A terceira, seguro que vos sale ben enteiriña, seguriño, seguro.
Vale? Listo. Remexemos ben e deixamos un ratiño, vale? Que non quede un grumo, porfi. Ningún, Isto agora cunha culler, cun cullerón, máis ben, ou unha casa moitas veces meto nun biberón. Está moi ben, esos inventos. Teño biberón xa para todos na casa. Pero sí que é certo de que para a mel é ideal, para o aceites é ideal, para os vinagres, para ter as cousas. E despois para isto moitas veces fajo tamén. Meto no biberón, xa empezas a descargar así e tal. É moi cómodo. Bueno, vedes? Mirade, aquí xa non se ve ningún solo grumo. Ben, agora é cando comezamos a traballar ca crema. Vou deixar isto aquí, isto aquí. Isto e isto poñemos ao repouso. Moi ben. Fora. Isto vai para a tixola. Agora, acercamos aquí. Leite. Azucre. Fariña. E as dúas xemas do ovo. O que ten calorías, o que ten grasa do ovo é a xema. Se colledes despois, facedes unha tortilla francesa con un ovo, engadides as dúas claras, se duplica o tamaño, vos hace un pouquiño máis, pero bueno, as calorías van pola metade. Son truquiños, non? Para engañarnos. Vale. Ben, espera, que preciso outro cunco. Déxame quitalo antes de nada, aquí. Claras por un lado e xemas por outro. Fora. Ben. Destos tamén venden aparellos para quitar as xemas. Pero son os aparellos, hai algún que sí, que ando dicindo, isto está guai, isto é mercado porque mola, e vades usar, por aí outros que o de quitar as claras, ao final acaba sempre facendo isto. É o mellor xeito. Home, non sei que queres traballar de xeito industrial, non? Pero así, para quitarlle dúas. Vale, veña. Moi ben. Outro cunco. Aquí o temos. Agora, igual, metemos os ovos. Eso, Esto por aquí, esto por fora. E o azucre. E remexemos hasta formar así unha cremiña, vale? E agora aquí, co cazo, é onde temos que xogar moito. Poñemos o cazo ao lume e no momento que comeza a ferver, retiramos do lume e aí é moi importante traballar hasta conseguir o espesor que queiramos. Despois, ao final, vos poño todas as cantidades, exactas. Ben. Con respecto ás cantidades, que queredes facer o dobre? Duplicades. Que queredes facer menos, que vos sodes moito, multiplicades por 3. E listo. Que máis cousiñas? Ai, espera, que teño que facer tamén unha cousa. Quero deixar a macerar iso. Leite. Vale. E fariña. Doado, Con cousas xa viches que non cambiamos, nunca. O único que vamos a facer agora é meterlle o café e por último a fariña. O resto, se vedes, coinciden os ingredientes. Imos darlle o toque doce barra amargo con esas laranxiñas chinesas que van a quedar espectaculares. Tanto o café, ao café como o chocolate, a laranxa vaille moi ben. A laranxa amarga vai espectacular. Así que nada, Martita. Martiña é a colega que me regalou. Aí está, dedicado, ao Bar Perla. As dúas irmáns que están ali dando callo. Sempre. Facendo familia. Yeah. Ben. Martita e Marián. Vaya dúas.
E a nai, que vai ali todas as mañáns a levar o biscoito, iches. Para facer de vos. Non, a nai chega ali co biscoito, aí vai, un biscoito que chama un café. Moi ben. Veña. Mirade. Vale, isto vai para un cazo, agora. Xa o teño, vale. De acordo. Agora, esta outra parte, xa temos aquí as dúas cousas para traballar. Fora. Isto, fora. E isto é o que vamos usar ca tixola para facer as filloas que van a ir nesta ou máis grande. Eu creo que imos facer as pequeniñas. Moitas e pequeniñas. Así, nesta. Ideal. Collemos outro cunco. Este pode valer? Non, un pouquiño máis grande. Este pode valer. As laranxas chinesas. E... mirade, cortamos así pola metade. Vale. Eu vou vos dicir, vou facer unhas pouquiñas, non vou facer moitas, porque é que así, tal e como están en cru, son espectaculares, espectaculares. Que pasa si me preguntades polas pepitas e demais, nos, por as caramuñas que ten aquí dentro? Se queredes quitarlas ou vos molestan, vale, pero son brandiñas, non hai fallo. Vale. Esa e esta, vale. Listo, agora o zume do medio limón, imos a meterlle quieto e azúcar. Voulle meter unha cullerada, non lle vou meter todo. Remexemos un pouco. E o que vai salir aquí é brutal. Mirade, un chisquiño dun ollo. Vou preparar a tixola. Vou limpar todo isto. Vou deixar os 20 minutos e poñémonos xa. Agora. Xo teño quente, ao número 7. Vai para dentro. E agora, sin deixar... Ai, que rico ule! Como mola agora, non? Como movimento cando ven o arrecendo. Hai que subir un pouco, que senón non acabamos aquí hasta o domingo que ven. 8, veña. E agora a darlle voltas. Bueno, pois que tedes a sorte, se tedes a sorte de ter a filloeira na casa... Xa sabedes, non? 4 e demais. Porque hai algunha que son de 7, creo. Mais o do medio, o filliño. Algunha de... eu teño hasta de 16. Sempre bon ter a filloeira na casa, aí acabas enseguida, non fas nada. Decía aquí, Alex, en Francia chamanse crepes, é certo. A mí gusta máis filloa, Bueno, mirade. Vou estar aquí dándolle voltas, atento. Pero non vou deixar... Teño a crema... Arriba... Teño a crema na... A crema, perdón. Teño o líquido das filloas. O preparado das filloas o teño na neveira. Aquí acabo de probar unha. Boteille un pouquiño máis de azúcar, Un pouco máis. Están estupendas, están riquísimas. E son unhas fresas con outras froitas, ao mellor sin este azucre, para meter nunha ensalada, está estupendo. Quieto, ameixeiras, estén atento. Aquí non podemos despistarnos, Xa casi comeza a ferver. Estou notando, xa comeza a resistencia. A resistencia me refiro no movimento. Aí cando comeza a espesar, e notas cando fai esa resistencia. Xa empeza, vedes? Xa comeza a coller espesor, quieto. Comeza a ferver. Ben, retiramos en 7, 6, 5, 4, 3... E agora temos que deixar a temperar, vale? Unha temperatura morna para poder despois encher as filloas. Bueno. Témola, vamos un pelín máis, un pouquiño máis, vamos a deixar espesar un pouquiño máis. Despois vamos facer os paquitiños con isto dentro de sabor café que vades flipar. Está boísimo. E ca acidez, se non vos gusta a laranxa e a acidez, non lle botedes. Simplemente así,
con froita, con un plátano, pareceme estupendo. Agora, que estas filloiñas despois con un licorca, non se di así, o licor café. Bueno, se ahora deixamos a temperar un pouquiño, isto volvese máis espeso, sabes? E entón, por eso temos que deixalo. Simplemente quero que deixades o concepto. Bicho dos ben, penso que a cámara este que teño aquí arriba é unha máquina e está aí Pitu dándolle o mando ao joystick. Vale, deixamos que a tempere. Compañeiros? Que rico. Oh, eu son cafeteiro tamén, son cafeteiro de polas mañás. E despois o mediodía só sin azúcar nin nada, non? Son os dous que me tomo. Encántame, pero por a mañán, joder, o café que non falte. Ademais, normalmente fai no marga, non? Xa se adianta e podo estar na ducha ou por aí, pero no momento que comeza a italiana a fazer escopello pa cociña. Moi ben, boa neveira. Vou a buscar outro caciño, vale? Esperádeme, non vos vayades. Moi ben, onde teño? Aquí está. Imos aló. Varillas. Mirad que cremosidade. Aquí está morno, verdad? Sí, non, aquí está frío. A ver. Aí está frío. Aí. Que quede aí. Vamos pasarlle unha agüiña. E imos alá, a polas filloas. Ven para acá. Filloeira. Mira que como me obedece agora o dedo, ves? Outras veces non me obedece, pero agora, ves? Aquí, pa estropear o menos posible. Que eu son moi... Soncho moito de manchar. Ben. Moi ben. Aquí temos. Vou traer para aquí. Unha brochiña. Ben. Pintamos con manteiga a tixola e o que vos decía, se a primeira non sale, sale a segunda. Se non sale a segunda, a terceira, non pasa nada. Tampouco estades tirando un dineral, se temos que tirar as dúas primeiras. Un pouquinho máis. E 9, 8. Aí. Isto para aquí. Como temos isto? Un pouquinho máis. Aí está. Bueno, e despois o único que nos queda é montar o plato. Xa temos a crema. A ver a que nos pide. A ver a que nos pide. Ben, un pouquiño máis. Así na primeira tamén, mirades, calculades o cazo, canto ten que levar cada un deles, non sabedes? Aí está. Se sale un pouquiño gorda, pois non pasa nada. Despois a segunda, xa sabemos que temos que botarlle un pouquiño menos, vale? Listo. E agora deixamos facer, a queimarnos os dedos un pouco. Bueno, me deixades aquí, facendo unhas filloas, e nos vemos no empratado, aí na esquinilla da mesa. Ata agora, amigos. Para facer as filloas mesturamos os ovos, co leite, o azucre e o sal. Integramos a fariña peneirada, remexemos e deixamos repousar 30 minutos. Para a crema de café mesturamos as semas co azucre, engadimos o leite e o café. Incorporamos a fariña peneirada e mesturamos ben. Vertemos a crema nun cazo e sen parar de remexer deixamos que ferva. Retiramos do lume e seguimos remexendo ata conseguir o espesor buscado. Nun cunco mesturamos o zume de medio limón co azucre e as laranxas chinesas e deixamos repousar 30 minutos. Montamos as filloas, empratamos e listo para comer. Chegamos. Momento 12. Ben, un cacao que teñades, ou se é negro con un pouquiño de azúcar gras, o que facemos é manchar así un pouquiño. Mirade que chulo queda, E temos unha presentación de primeira. Vale. E agora, mirade, a filloa. Collemos a crema de café, que isto vai así a culleradas. Non se vos ocurra botar unhos fideos aí,
porque isto é como unha sopa. Unha capiña, non abusedes, como todo, botas pouco, non botedes máis, e se botades mel e demais, tampouco, así chega. Nada máis, por favor. E agora podedes facer como que irades. Triángulos, vale. Ben. Rolos, tamén vale. Este o chollo, vou facer 3, vale? E despois vosotros, eso como que irades. Tamén amañades con respecto á presentación. Aquí hai libertad, o que cada un faja para seu. A de sempre, vamos a facer así un roliño, mirade. Así. E así. E imos poñela aquí. Así. Agora, de outro xeito, un pouquiño máis aberta. E despois, o que falábamos co café, ca laranxa, co cacao, son combinacións moi agradables ao padal. Polo tanto, facemos un abanico un pouquiño máis grande. E así estou infinito. Mirad unha cousa. Por favor, facede isto. Vedes que hai algún ingrediente que non teñades na casa? Eu creo que ustedes todos. Que prácticamente aquí non queda absolutamente nada por facer. Excepto pexar os ollos e disfrutar dun postre de primeira, galego, 100%, cunha fariña galeguiña, as fillos que son nosas, e listo para comer. Unha partiña, un bico moi grande, e lembrade, o sorriso sempre na cara.